E que a única fórmula para parar o expediente de regulación de emprego en Alcoa é, de unha vez por todas, concretar unha tarifa financiada, entre outras cousas, cos 270 millóns de euros que se pode adicar provintes do CO2, 270 millóns de euros, e establecer unha tarifa compatible coa viabilidade económica da produción de toneladas de aluminio primario. Esta é a solución lóxica e a solución inmediata. E tamén decimos que no caso de que o Goberno necesite máis tempo para esa tarifa, leva 2 anos, pero no caso de que necesite máis tempo, nos apoiamos a intervención temporal da compañía, na mentras non se pecha de unha vez unha tarifa enerxética que faga viable o funcionamento para as próximas décadas.